Prometo ser fiel ao meu mandato como conselleiro do Mar. Xurando ou prometendo o seu cargo, tomaban posesión esta mañá os novos conselleiros da Xunta de Galicia. Incorporarse ao Executivo Elena Ribo como conselleira de Emprego e Igualdade. A xeración de emprego e traballo en prol de igualdade son moi importantes para o benestar da nosa sociedade. Igualdade non só de xénero, sino tamén no eido social e no ámbito da diversidade intelectual. Prometo traballar arreo para non defraudar a confianza do presidente e do seu equipo. Esa carteira estaba en mans de María Jesús Lorenzana, que pasa agora a dirixir Economía, Innovación e Industria. A outra novidade do goberno é Alfonso Villares, novo conselleiro do Mar. Vin a prometer que non darei nin un paso atrás, nin aquí, nin en Bruxelas ou en Madrid, na defensa do mar. Porque o mar non é só o pasado, sino que é o presente e é o noso futuro. Villares colle o testemunho de Rosa Quintana, que formou parte dos executivos populares dende a chegada de Feijóo no 2009. Acabas unha etapa, foron 14 anos moi intensos, nos que teño que decir que prácticamente todo o meu equipo se mantivo dende o ano 2009. Hoxe somos unha gran familia que estou segura que seguirá dando, como fixo hasta agora, o mellor de si mesma. Quintana marcha para ser a número 2 do PP por Ourense e encabezando a lista por Lugo vai o xa ex-vicepresidente Francisco Conde. Responsabilidade, lóxicamente, pola tarefa e polo mandato, neste caso, de intentar representar a provincia e, polo tanto, contribuir a que dende Galicia se poda impulsar un cambio de ciclo en España. A remodelación do Executivo complétase co ascenso de Diego Calvo á vicepresidencia primeira e o de Ángeles Vázquez como nova vicepresidenta segunda. Rueda di que os cambios melloran un goberno que xa funcionaba. Galicia espera moito de nós. Eu por iso quixen rodearme dun excelente equipo, o que está aquí. Con eles vou intentar seguir estando á altura do que a xente nos pide, do que a xente nos exixe e do que a xente ten dereito a obter. Logo da toma de posesión dos novos conselleiros e dos que foron recolocados, o novo Executivo completo celebrou o seu primeiro Consello da Xunta. Na oposición, entretanto, critican estas novidades. Pro BNG demostran que Rueda non manda nin no seu partido nin no seu goberno e que estes cambios veñen impostos por Feijóo dende Madrid. O PSDG pola súa banda pide ao PP que adiante as eleccións. Lamentan tamén que o Partido Popular se dedique a facer campaña e criticar o Goberno Central dende a Xunta de Galicia.